A que cheira, papá? Cheira raro. Pois se cadra tes razón, algo fede. Será mellor que lle preguntemos ao Tigre do Futuro. O Tigre do Futuro, o podcast de A que cheira, papá. Benvidas un día máis ao Tigre do Futuro, o podcast que facemos dende o magazine cultural A que cheira, papá. É ben sabido, entre a nosa amada audiencia, que o Tigre do Futuro reúne nas portas dun antigo oráculo a peregrins de afastadas terras que diante dun lume morno deciden contarse historias e asuntos do máis variado un pouco para facer tempo mentres non é a súa quenda de consultar o todopoderoso tigre. É certo que, a pesar de ser esta unha premisa un tanto, non sei, un tanto rocambolesca, polo visto acabamos metendo unha patiña no mainstream e A que cheira, papá, como medio, está na terna dos filanistas a mellor proxecto literario na rede do premio Follas Novas que organizan asociacións de editoras, librarías e escritoras galegas. Estamos moi contentas, claro, de estar neste premio, mas non renunciamos por isto ao noso espírito indie e experimental. Así que hoxe non vou facer xa máis editorial que esta que acabo de facer, porque teño unha nova idea para ver como organizamos as seccións, porque co Tigre, xente, nunca vos podedes relaxar de todo. Pasamos entón ás presentacións. Eu son Guillermo Rodicio e para contar as historias máis inesperadas teño hoxe comigo os mellores compañeiros. Por unha banda, o Darío MJ, do que se poden dicir moitas cousas, pero non infinitas cousas tampouco. Creo que é abogado. Que tal, Darío? Crees ben. Confirmas o pequeno dato que manexo. Bueno, non sei se me definiría así, pero bueno, sí, radiante. Que estás a prol de non definirte pola túa profesión, non? Sí, efectivamente. Mi trabajo no define lo que soy. Traballar para vivir ou vivir para traballar, efectivamente. É unha cousa que sempre din os norteamericanos que lles choca moito como choque cultural cos europeos, que cando empezamos a falar non falamos sempre primeiro do... Sabes, cando te preguntan sobre ti mesmo non dis sempre directamente a túa profesión, senón que dis outras cousas de ti mesmo, sabes? A ver, que... Claro, que Estados Unidos creo que é dos países que menos convenios da OIT firmou. Se xa ali non teñen vacacións pagadas, por exemplo. Sí, que non teñen nin 15 días fixos, que pode ser que non descanses nin unha semana en todo o ano. Efectivamente. Claro, ao final, pois normal que te defina a túa profesión. Así que sen comentarios. Minuto 1 e xa a primeira crítica a Estados Unidos, xente. Que rápido, este foi o máis rápido. Non é nada persoal, Tamén está por aquí o puto Pablo, histórico poeta, no sentido de que todas as cousas que pasan na historia son históricas, e no sentido de que é moi bo tamén, claro, é un artista polisémico. Que tal, Pablo? Mira, viña de botar unha bufada. Bueno, se me queres chamar así, pues adiante, histórico en tanto que forme parte da historia, efectivamente. Pero tamén como moi bo, joder, tamén moi bo. Grazas. Este que me ves como moi bons ollos. É que a definición de artista polisémico parecíame moi boa, sabes, destas definicións que en realidad non din nada, sabes? Espera, era tipo de broma que pensas 2 da mañá e dis, buah, la voy a decir. No. Buah, la voy a decir, va a ser buenísimo. O típico notas que sai cun diccionario. O típico pesado, esa persoa que di, bueno, máis que unha pregunta es un comentario. Uf, no, por favor. E por último está o Rubén Amado aquí connosco, que noutra vida estou seguro que foi un maraxá dedicado plenamente ao hedonismo e a todos os coñecementos fermosos pero inútiles. E seguro que nesa outra vida non lle comeu un dedo o tigre. Que tal, Rubén? Comí un honesta, para ser exactos. De feito, en edicións anteriores do Tigre pareceume fatal que se falara de dedos amputados e non se falase aquí co experto. Xa, cando temos o experto dos dedos amputados, é susto faltas, tío. Eu culpo xa ti. Os temas veñen cando veñen, sabes? Hai que estar presente. É un marajá chega cando se propón. É mellor que un mago porque ademais é rico, xente, rico. E ten poderes reales, non como os magos. Claro que... Como sempre, sei que todas estades desexando xa ofrecer as vosas historias ao tigre e normalmente facemos unha pregunta para achar a orde. Mais hoxe, para resolver este noso problema logístico, teño unha novidade, non? En vez de contestar unha simple pregunta, imos xogar a un pequeno concurso. Un concurso que me gusta chamar Conecta Abondo. E as máis fanáticas do noso Twitch quizáis xa coñezades este xogo que facemos a veces nos directos, mas para quen non o coñeza, vou explicar, é moi sinxelo. Eu vou dar 4 conceptos aparentemente
aleatorios que están unidos de algunha maneira imaginaria. E o labor aquí dos nosos peregrins é descubrir cal é esa conexión. Son, en principio, dous puzzles. Dous puzzles, cada un con 4 conceptos. E quen acerte o primeiro irá de primeiro e quen acerte o segundo, de segundo. Teño algún de reserva, por se acaso non acertades, non vos preocupedes. Recordade que podedes arriscar a intentar adiviñar a conexión antes de saber os 4 elementos, mas se probas a adiviñar, perdes a túa oportunidade mentres non o intenten os outros dous participantes. Vale? E o que non acerte, tirámoslo ao tigre e así xa se reduce a duración do pozo. Todo vantaxes. No, que non acerte vai de último, que tampouco, o sea, non vou facer un puzzle para que eso resolva unha persoa, esas non hai competencia. Vale. Bueno. Vale, como estamos en Aquí Cheira Papá, podedes interromperme para intentar adiviñar dicindo en alto cheira, vale? Vale, dalle, ti dalle. Eu teño cero confianza en mí mesmo, pero vamos. Van, a ver, creo que os ordeneinos de máis difícil a máis fácil, no sentido de que se vexo que non acertades, van facéndose máis fácil, vale? Vale. Estoy listo, confiad jefe de en vos equipo. mesmos. Estoy A ready. ver, para los tontitos, la última. Estoy al tope, jefe de equipo. Vale, vamos coa primeira. Os 4 elementos da primeira son ter a regla, comer comida rápida, tomar anabolizantes e ter un tumor cerebral. Cheira. Pode ser a serie de Fleabag. Por qué? Non sei. Non é a serie de Flip. Repito, ter a regla, comer comida rápida, tomar anabolizantes ou ter un tumor cerebral. Uf. A ver, eu diría dores que acaban contigo. Dores. Sí, Home, tomar anabolizantes é unha dor. iso ten que doer seguro. O sea, hai que preguntarlle ao Concello de Lioco, que se sí que controla de anabolizante. Claro. Tampouco son dores. Rubén, arríscaste? Buf, entendo que son 4 cousas que causan algo, pero ese algo non é dor. No, iba a decir cousas que causan a morte, pero no, a regla tampouco creo que sea. Pois a regla non mata. Bueno, a ver. Ter a regla, cousas que causan. Aquí os 4 falamos sin saber, pero a ver. Claro. Ata aí podemos arriscar, sabes? Claro. Resolvo. As 4 foron alegadas en xuizos para xustificar un asesinato. Mañá condición. Pois estiven aí, Sí, era un pouco máis a liña, sí, era un pouco máis a liña. Joder. Pois é verdad, contaba un profesor nunha de criminalística, contaba en plan falando sobre alegacións que se facían como relacionadas coa bioloxía para xustificar en plan as túas conductas homicidas, todas estas. Moi. Listo. Mais nada, non resolvemos nada, así que pasamos ao segundo. Vou dar as 4, vale? A ver, vale. Desaparecido no Triángulo das Bermudas. Asasinado por Jean Grey. Traducido por Hidra Pedreira. Ferido por Ulises. Teño unha dúda. A ver. Quen é Jim Grey? Bueno. Cheira. Oh, Pablo. Cíclope. Cíclope. Eu ia dicir algo de X-Men tamén, pero... Claro, eu estaba Claro, Juana Gris, ¿a quién mato Juana Gris? Juana Gris. Claro, como lle chamo eu, en plan, traducen todos os nomes menos o de Jean Grey. Jean Grey non o traducen, verdade? Claro que non, entón Claro. Juana Gris. Claro, eu entendín Jim, en plan J-I-M Grey. Non Fuches algo maldito claro. pola miña pronuncia do inglés. Nah, sí, era Cíclope. Emocionei. Estaba a pista tamén de Iria Pedreira, que traduciu o Cíclope de Eurípides, que por certo tamén está entre as finalistas do premio Follas Novas por esa traducción. Como fías, como Fío, está todo entrelazado. Hilari, Vale, pois o Pablo vai de primeiro xa. Toma. Rock and roll. ¿Quién es tu papi? O que non confiaba nada en sí mesmo, o que non confiaba nada en sí mesmo. Pues autoestima hasta el cielo, chaval. Así que agora competides entre Rubén e Darío, vale? Vale. Que ainda hai máis. Claro, ahora temos que Pero resolver isto quen vai de segundo. Así que os 4 elementos da segunda son estes, vale? Vale. O corvo, Pikachu,
As gaivotas buscando a Nemo e Hodor ou Odor. Poden ser compañeiros do protagonista dunha serie de animación ou algo así, ou bueno, dunha serie, compañeiros do protagonista. No, A xa ver, sei, o de Cheira. Odor non Rubén, porque foi o único que dixo Cheira, Darío, que sempre te esqueces de decir. sei. Perdón. Son personaxes que só repiten unha palabra en toda a ficción na que aparece. Efectivamente, acertou Rubén. Joder, é que Guau. non vin Xogo de Tronos aquí. Entón, Pero os demais, o Bueno, Corvo sí, de sí. Poe sempre di Nevermore, Pikachu sempre di o seu propio nome. E ojo. Claro, que só por Pikachu aquí, porque, bueno, o Corvo sí, polo Simpson e tal, pero... Claro, e non viches buscando a Nemo tampouco. Fusi, pero fai tantos anos que xa nin me lembro das gaivotas. Mío? Se que sabía que había, lembraba que había gaivotas no que buscando a Nemo, pero bueno. Sí, é que Sí, son, sí. son moi secundarias, aparecen aí un momento. Sinto decepcionar os subintes. Outra vez. Darío de novo para o fondo do barril tamén. Non pasa nada, mellor. Pois nada, xa resolvemos a orde, así que hoxe tocalle comezar o Pablo. Así que, Pablo, de que nos vas a falar hoxe? Hoxe veño falarvos de vidas inauditas, persoas que habitan lugares ou, como outra xente lle chama, non lugares. A ver, pero eu teño que facervos unha pregunta primeiro. Vos imaginade que eu agora ofrezovos a posibilidade de trasladarvos a calquera sitio do planeta onde vos guste máis, coa única condición de que ali onde vos establezades tedes prohibido vivir nunha casa, nun hotel, nunha posada, nunha pensión, calquera cousa que asociemos a estancia. Sabendo que tedes eses lugares vetados, que sitio escolleríades vos para vivir? Nova Zelanda. Non, home, refírome a un sitio en plan edificio. Claro, un edificio. Ah, coño. Claro, prohibindo a casa, a posada, hotel, vetando estes lugares. Un centro comercial, que xa ten sección de cama, tío. Claro. Pois, o problema é que as tendas pechan pola noite, non? Xa. E nunha tenda do Decathlon. Eu creo que tería por fin tería oportunidade para darlle lugar a todo o coñecemento adquirido de ver a Primitive Technology, o youtuber este que fai casas Hostia, de barro. Sí, Buenísimo, tío. Buenísimo, Vivir ao salvaxe. Bueno, aquí realmente estás colocando un pouco en confrontación, non? El centro comercial versus me hago mi casa. Xa, non hai nada intermedio, Sabes? non hai nada intermedio. Pois hai xente que estivo ante este problema e a súa solución foi ir vivir para un aeroporto. Porque os aeroportos, efectivamente, a priori non pechan nunca. O duty free, se é un aeroporto grande, non ten por que pechar nunca. E é como un centro comercial elevado a outra, non sei, como a enésima potencia, non? Quería ver aí a vivir no aeroporto de Bérgamo, vivir a xente aí. Sí, pois en Lavacolla los quería ver yo viviendo. Bueno, la Bacolla é un palacio comparado con A humidade que fai aí, chaval. Eu unha vez estive en Alemanha, será Frankfurt ou así, non estou seguro, Pode ser. que é literalmente a casa de Pinipón. Cun McDonald's, pero Pinipón. Bueno, ¿En McDonald's serio? aí en todos, Sí. non? Sí, era unha cousa, era minúsculo, había o Starbucks e o McDonald's e xa está, o sea, e a porta. Bueno, o de Alvedro. Pois, Pois tal cual. Pois unha cousa así. Ocorreuseme esta idea de pensar nos aeroportos e se algunha vez alguén vivira nos aeroportos, porque vin a frase deste autor de ciencia ficción, Ballard, que dixo que, no 97 dixo isto, que sospeitaba que o aeroporto sería a verdadeira cidade do século XXI. E de alguma maneira penso que ten razón por isto que vos dixen, porque finalmente o aeroporto, como non ten as limitacións comerciais dun centro comercial ou dunha tenda, pois efectivamente tú ali podes a priori vivir máis ou menos como queiras, sin ningún problema, non? Xa, como a única cousa que queda fora de todo o horario. Pois, e para alguén como nós, asumindo que todos temos experiencias parecidas nos aeroportos, é que é un lugar de paso, efectivamente un non lugar. Pero no momento en que empezas a convertilo en algo máis que unha parada de autobús solo que para avións, aquilo deixa de ser un non lugar para convertirse en algo máis, non? Claro, ao final é unha cousa bastante recurrente na historia da humanidade, que eso, que
vilas nazan alrededor dun núcleo ou dun punto dunha rede de comunicacións, non? Penso, por exemplo, no central. oeste, Área central. Bueno, Santiago no fondo, ao final é Xa. Sí, no fondo é iso. Pois investigando sobre isto, sobre o aeroporto trascender a súa condición de parada de autobús para cousas moi grandes, encontrei que hai algo chamados World Airport Awards. É dicir, premios a aeropuertos del mundo. E por curiosidade me dixen, a ver, porque pero a quen lle preguntan, porque eu nunca votei en isto, eu nunca me baixei de Ryanair e me dixeron, mira, nos votas aí en el World Airport Awards, por favor, ou algo así. E resulta que sí, son uns premios que se entregan, pero son como de super alta categoría, sabes? En plan, vota peña que visita un montón de aeroportos e aeroportos super top. Para neste sentido exigentes. de catedrales del capitalismo, Xa. E revisando así, mirei os deste ano, claro, os do ano anterior, pero vin que se repetían máis ou menos os mesmos, non? E é certo que o que está en primeiro lugar é o Hamad Doha, en Qatar. Sin sorpresas, non? Nada, sí. No, a ver. Todas as construcións faraónicas sempre son todas as de Qatar, as de Emiratos Árabes, as que gañan. Pois, é certo que tivo así, o sea, se mirades hai uns anos, como cara ao 2017 ou así, estaba como no quinto lugar, pero a día de hoxe está primeiro na lista. E claro, foi porque foi ampliando pouco a pouco os seus servicios, que tú dirás, que servicios ampliou? Pois mira, puxo pistas de squash. Dentro do aeroporto? Sí, dentro do aeroporto hai varias pistas de squash. Ten mezquitas, lóxicamente, non? Pero iso para nós tampouco non é tan extraño, pero mesmamente temos igrexas. Ten unha galería de Nos arte. aeroportos? Sí. Sí, hai un lugar onde ti pensas que Sí, hai hai xente que como ten lugar de moito medo a culto. voar e podes ir a Sí, sí. rezar antes e cosas Sí, así. eu o último que vin hasta foi en Barcelona, o sea que realmente tampouco é como unha cousa moi rara. Ah, De feito, nunca vin. hai ata avións con un cuarto para rezar. Anda. En Pois voo. para min ten todo o sentido. E a ver, é normal Sí, sí. que ao mellor pasaches por un aeroporto e non o biches porque realmente son como moi discretas as que eu vin. Non son como literalmente unha iglesia Claro, dentro é del máis- aeroporto. É máis de como unha unha sala. pequena estancia dedicada Sí. ao rezo. e tal. Bueno, a Bacolla ten unha catedral de Santiago dentro. Pois, efectivamente. Foi o máis parecido que vin, a verdad. Pero bueno, nunca me fixei neso porque non... Pois sí, ademais de lugares de culto, especificamente mezquitas, teñen unha galería de arte, como vos digo, un balneario e unha piscina. Bueno, Quero dicir, a mí pareceme como condensar un pouco a experiencia galega de pista de squash, lugar de culto, galería de arte, balneario e piscina nun único lugar. as 4 provincias, as Sabes, 4 foi provincias. como, foi como visita express ou algo así. Marineda City. Claro. Despois deste aeroporto en Qatar, outro que ten moita sona, non, así, nos mundos dos aeroportos, que eu aprendín moitísimo sobre isto, é o aeroporto Changi, en Singapur. Tamén un pouco sin sorpresas, non? Eu diría, en Singapur teñen que ter aeroportos guais. Claro, é como a zona de tráfico aéreo máis tocha dentro ao lado dun país moi tocho que é Tailandia, en realidade, non? E en Singarrich Sí? Que? a ver aeroporto tamén mellor aínda que o de Singapur. Que iso? Pois non sei. Non entendi, no, Darío, non entendi. Home, Singapur, Singarrich. Non, era un chiste malísimo. Mi madre. Pois es eso, en segundo lugar está o de Tokio, pero en terceiro lugar agora mesmo está o de Singapur, que durante moitos anos estivo en primeiro lugar, pero moitísimos anos consecutivos, O de Singapur, joder. Sí, e este Singapur sí que é máis a idea que podes facer de superaeroporto, rollo unha mistura entre centro comercial, polideportivo e complexo residencial. Pero polideportivo, o sea, o que máis Sí. pareceme loquísimo o tema de facer deporte no aeroporto. Quero dicir, Bueno. cale o contexto. Entendo que sobre todo para xente que está nos hotéis do aeroporto, Xa. sabes? Porque igual a Claro, peña ali entendelo se como un queda... recinto pechado onde, claro. Sí. Claro, non sei. Este xa vos digo, ten varias salas de cinema, varias piscinas e xardíns amplios, moi amplios xardíns repartidos polas súas terminais. Pero a gran estrela deste aeroporto é un edificio chamado Jewel Changi, que consta de cinco andares, cun gran xardín interior que ten aproximadamente 25.000 árbores e unha cascada de 40 metros situada no centro do recinto. Que? 25.000 árbores? E unha cascada de 40 metros Xa, bueno, situada no medio do recinto. As fotos son impresionantes, É literalmente un bosque, parece un zoolóxico.
Quieto, Que pero ten que barbaridade. ocupar unha cantidade de espacio loquísimo. Sí, e investiguei en plan, pero esta xente que ten posto aquí o xardín e ya está. E resulta que non, que ofrecen como diversas experiencias neste xardín e unha delas, a máis popular, é unha chamada, agardade que teño que mirar o nome novamente, Jewelrassic Quest. No pode ser. Sí, Hai dinosaurios, de verdad. é rollo, tú vas co teu teléfono móvil ou a túa tablet e vives unha experiencia en realidade aumentada de captura de dinosaurios polo xardín. Todos sabemos que iso non pode acabar ben. Xa dixo este espíritu. Estamos a un paso, estamos a un paso. Fora diso tamén teñe evidentemente xardíns labirintos, unha sala como de un xardín como pero de espellos, é unha sala así con todo espellos e luces, unha cosa como moi loca. Unha zona como con néboa, outra que son como túneles para botarte, non sei. É claro, é como moi grande. O Madre sitio. de Dios. Claro, eu vi estes aeroportos. Bueno, antes de contaros a conclusión, o pensamento que fixen, aquí faleivos de 2 aeroportos que están en liña ascendente, non? Están gañando cada vez máis posicións porque cada vez son mellores. Pero é curioso como o aeroporto que así un pouco... Iba a decir la crítica, non existe unha crítica de aeroportos como tal, pero popularmente está asumido como o aeroporto que máis se convertiu nunha cidade é o aeroporto de LA, de Los Ángeles. Se ven que pese a que se está convertindo nunha cidade, está perdendo todo este punto de beleza e confort que teñen estes outros aeroportos, que como vos digo, as fotos son fermosas, podedes ir ver en Google. E é que a comezos da década do 2000, e eu disto non tiña nin idea, igual vos estades moi enterados porque viaxastes a LA e xa o vistes, pero eu non vin nada disto. Comezou a crecer unha comunidade de persoas que vivían no aparcadoiro do aeroporto. E tú dirás, bueno, serán persoas o mellor que non tiñan onde vivir e iban ali. Non, era un campamento de empregados de aerolíneas. Que dis? Hostia. Está pensando en vagabundos, Claro, non. Son empregados do aeroporto e das aerolíneas que, equipados coas súas caravanas, comezaron a ocupar o extremo oriental do aparcadoiro. Hostia. Madre. E o mellor de todo é que no 2005 a Autoridade Aeroportuaria de LA recoñeceunos formalmente como comunidade e fixou o seu límite en 100 vehículos. Moi típico Son de un Estados barrio xa. moi típico de Estados Unidos o de vivir en autocaravanas, non? Claro, iso foi o que eu pensei, rollo. Por un lado teñeno fácil porque ali xa non é como unha cousa rara e ademais investigando pareceume lógico porque Los Ángeles é a cidade con máis atascos do mundo. Xa. Sí. Según estudios e non sei que. Entón parece ser que o que non lles daba era como tempo a chegar a Los Ángeles, ao centro, e poder descansar. Fora de que se querían unha casa ali era carísimo, claro. E os salarios son insuficientes e tal. Así que a única solución que encontraron foi a de me compro unha caravana e me quedo viviendo aquí no aeroporto. Claro. Increíble. Así non che quitan o aparcamiento. O desastre que Os Ángeles como Mad Max urbanístico é increíble. O sea, cada cousa nova que lles acontece é un desastre. Todos os barrios senteiros de xente que vive son nas rúas porque é imposible pagar os edificios e todos os pisos dos edificios están baleiros. Isto que contas do aeroporto é unha cousa apocalíptica en realidad. Pois fixéchesme lembrar un vídeo que vin a estes días no que estaban entrevistando, creo que na Fox, a Kylie Jenner. E precisamente abordaban este tema, en plan, todo el mundo se está yendo de Los Ángeles, non? E ela, claro, todo el mundo se está yendo a vivir a Florida. Eu tamén virei a Florida. Bueno, non lo decía, pero quedaba como claro que tamén se quería ir vivir a Florida. Os Ángeles parece que claramente perdeu este aura especial que tiña, non? Xa está completamente desmitificada esa cidade. Claro, porque é un desastre. Organizativamente é un desastre. Claro, eu dixen, neste momento, dixen, claro, se tú quedas tirado nun destes aeroportos que son a hostia, pues está estupendo, sabes? Porque vives ali e ademais un aeroporto é como un sitio polo que pasa moita xente, probablemente ninguén te cacharía ou tardarían moito en apañarte, pero ten que haber casos de persoas que quedaron realmente atrapadas no aeroporto, que non podían sair. E encontrei en primeiro momento, o primeiro caso que encontrei foi o de Eric Snowden, que tal vez ring a bell en algún sitio. E quedou atrapado Eric Snowden, quedou atrapado nun aeroporto. Tras a filtración, claro, converteuse no home máis buscado de Estados Unidos e decidiu refuxiarse en Rusia. A cousa foi que Putin estaba en plan, non sei se deixar de entrar é unha cousa prudente. As relacións internacionales estaban en outro punto, non? Entón era como, non sei se é prudente deixarte entrar. E claro,
A cousa foi que estaban como en batallas burocráticas Estados Unidos e Rusia sobre que facer con esta persoa, porque aínda que un pouco a nosa idea así preconcebida pode ser a de que o aeroporto é un lugar internacional, non, ou neutral, en plan, non tes legislación. No momento en que ti aterras en Rusia, aínda que estés dentro de aeroportos, estás en Rusia. É Rusia. Claro, exacto. A xurisdicción para a que te tes que rexer é a de Rusia. E vin que non estivo moito tempo, estivo aproximadamente 1 mes ou 2 meses no aeroporto, ata que finalmente conseguiu sair e que lle ofrecesen asilo. É moi extraño, ¿no? Porque ao mesmo tempo é territorio ruso, pero non podes sair do aeroporto, sabes? Sí, claro. É como unha especie de limbo raro. Eu entendo que iso que nos crea a sensación de este espazo é internacional. En plan, claro, non podo sair do aeroporto, se estou facendo unha escala, sair non ten como moito sentido. Bueno, sentes aí unha barreira. Entendo que quedaría na parte como para dentro dos controles. Non, conseguiu como sair, pero non podía abandonar o espazo do aeroporto. Ostras, pero iso é rarísimo, eh? Porque funciona como a efectos como se fose unha prisión, como unha especie de local de detención preventiva, só que non está protegido por axentes das forzas de seguridade, sabes? É como un edificio normal e corrente. Claro, e iso foi o que eu pensei en primeiro lugar, que el tivo que quedar atrapados antes do control, pero que traigo outra historia onde sucedeu algo parecido. E non, realmente a persoa vivía no aeroporto e podía sair ás pistas, podía sair do aeroporto, pero non lle estaba permitido abandonar o lugar. Estaba sempre baixo vixiancia. Esta outra historia que vos traigo, tal vez vos resulte familiar por unha película protagonizada por Tom Hanks chamada A Terminal. Sí. Claro, que é un cidadán dun país ficticio de Europa do Leste, que queda, bueno, pues queda pechado de maneira involuntaria, pechado non, como atrapado de maneira involuntaria no aeroporto de Nova York pola guerra civil que se produce no seu país e o seu pasaporte queda anulado. Bueno, pero resulta que a historia de Víctor Narvosky, como se chama na película, é realmente unha adaptación, se me permitir decir unha adaptación un pouco así libre, da historia real de Mehran Karimi na serie. Un refuxiado iraní que viviu na terminal de saídas do aeroporto de París entre o 8 de agosto de 1988 e xullo de 2006. Ostras, 20 anos? Case 20 anos, estivo 18 anos vivindo no aeroporto. Madre santa. Na serie vivía como refuxiado en Bélxica, pero decidiu mudarse a Reino Unido e nese proceso, no avión, nos aeroportos, alguén roubou toda a súa documentación no aeroporto de París. Buah. Claro, de tal forma que el, a pesar de todo, consegue voar a Reino Unido, pero unha vez que está ali non o deixan sair, non lle deixan pasar o control e mándano de volta para Francia. En serio? Sí. En Francia non lle deixan pasar tampouco. E en Francia sucedeu isto, deixaronlle sair do control, pero non podía abandonar o aeroporto en tanto que burocráticamente se resolvía aquela situación. Madre mía. Pero é que é raro tamén que lle volvesen dende Inglaterra, porque é case prácticamente unha devolución en Kent, sabes, que está prohibida por toda a normativa internacional. Pois foi completamente devolto e quedou ali atrapado sin poder abandonar o aeroporto e claro, sin ningún tipo de documentación, tal vez sin posibilidade de contactar con ninguén para intentar resolver a súa situación e tiña que agardar a que toda esta burocracia deixase de pasarse así la patata caliente para ver quen resolvía esta situación. Claro, e alguén facíase cargo desa persona, quero dicir, alguén lle fornecía comida ou... Non, a cosa foi que el quedou así completamente, como vos digo, atrapado e sobrevivía a base do que a xente lle daba ou, bueno, ou os aforros e cartos que el podía ter consigo, pero que iso chegou un momento en que rematou. Home, 20 anos. Claro, claro. E o que vin foi que pasou tanto tempo ali que chegou un punto en que o persoal do aeroporto el xa era como un máis e lavaban a roupa e chegaron a donarlle un sofá. Ostras. E el vivía ali nun sofá. Hai unha foto de el vivindo no aeroporto cun sofá. Pasaba a maior parte do día, sei que a día esta xente, escoitando a radio, estudando economía, lendo libros e escribindo o seu diario, que por certo foi publicado despois. Tremendo diario tamén. O detalle curioso desta historia, xa fora de todo isto que pasou, non? É que no 99 o goberno francés ofrécelle a Nasseri un permiso temporal de residencia e un pasaporte refuxiado, dando a oportunidade de vivir en Francia para poder finalmente deixar o aeroporto, non? Que non siga nesta situación. Porén, Nasseri negouse a firmar os papéis necesarios afirmando que estes non o reconocían correctamente.
Por que? Que condición quería el? Isto sucedeu no 99, el xa levaba aí pois 11 anos pechado no aeroporto, non? 10 anos. Buah. Quería ser recoñecido cidadán francés xa, non? Non, o que lle pasou foi que o seu estado mental de vivir no aeroporto comezou a deteriorarse moitísimo. Xa. E chegou un mes chegando xa a afirmar que el realmente non era iraní e que non era capaz de falar linguas dos países que eles lle decían que era, sabes? Estaba como, eu só sei falar inglés, non sei falar nada máis. Tanto así que recibiu unha carta do Reino Unido, que unha carta enviada ao aeroporto do Reino Unido, na que por un erro burocrático referíanse a él como Sir Alfred, e el a partir dese momento asumiu ese como seu nome. Buah. E se presentábase a todo o mundo como Sir Alfred, dicindo que na serie realmente non era o seu nome e nunca fora o seu nome. Era cidadán do aeroporto. Claro, eu entendo, atribúeno a un estado psicolóxico deteriorado, pero eu tal vez penso que foi froito da desesperación, queres intentar dicir, non, é que eu realmente son británico, deixádeme sair dunha vez. Xa. Sabes, é como unha medida un pouco desesperada. A cousa foi que a situación non se resolveu e foi en 2006 que a súa estancia no aeroporto rematou porque foi hospitalizado por unha enfermidade, enfermou así gravemente e tivo que ser hospitalizado e xa desmantelaron todo o seu asentamento ali. Foi atendido pola Cruz Vermella e despois estivo nun hotel durante varias semanas, ata que finalmente en marzo de 2007 foi trasladado a un centro de acollida en París e dende entón vive ali. Non conseguiu chegar a Reino Unido, pese a todo. Joder. E sigue identificándose como Sir Alfred. Sei que así, incluso aí, eso, autopublicou o seu diario coa súa experiencia no aeroporto, fixéronse, pois claro, películas a propósito desta historia, pagaronlle $250,000 en dereitos a xente de DreamWorks. Sí, non, para facer pola película. Pola película, claro. Pero él, nada, agora xa quedou en Francia e aí está para sempre. Ostras, interesante, joder. Este tipo de historias de mobilidade son moi interesantes, eu penso, porque mostran que estamos como nun ínterin no noso tempo, onde, por un lado, toda a nosa organización burocrática e funcionamiento administrativo está totalmente ligado aos Estados-nacións, tes que todo o tempo demostrar cal é a túa nacionalidade, os papéis sonche fornecidos polos Estados-nacións, pero ao mesmo tempo toda a economía e mobilidade está super globalizada e podes moverte con moitísima fluidez entre sitios. Pero claro, é un choque entre dúas concepcións e se en algún momento quedas en papéis non hai maneira de convivir no mundo. Dependes totalmente do Estado que te ten recoñecido como nacional para que te forneza todo iso. Sí, el dende o aeroporto non podía facer nada. Tivo a sorte de que houve un abogado que asumiu o seu caso por vontade. Claro, porque ni sequera entras no oficio. Claro, exacto, pero porque senón el realmente non tiña ferramentas para defenderse, nin demostrar que era quen dicía, ata o punto de decir que era Sir Alfred e toda a xente, bueno, pois era Sir Alfred. Claro, de feito, todos estes chavales que ven de Senegal, que se ven pois nas festas ou polos bares vendendo pulseiras e todo eso, sí. Moitos teñen o problema de que están de que non teñen papeles ou que os teñen pero perderonos ou roubaronos ou o que for, entón están nunha especie de bloqueo no que non poden acceder a traballo, entón están en unha especie de terra de ninguén, moitas veces esperando a poder regularizar a situación para poder dedicarse. Claro, moitas veces até unha situación de bloqueo deliberada. Non, aquí xa entraríamos en temas moito máis grandes, pero claramente ás veces é unha situación de bloqueo deliberada. Sí, coa pandemia en moitos casos agravóuselle. Claro. Porque a pandemia todos esos procesos que xa son lentos de por sí paralizáronse e de repente víronse que... De feito, fíxesme lembrar que hai unha páxina en Wikipedia chamada Personas que han vivido en aeropuertos que recorre así unha lista de persoas que viviron en aeroportos. Eu fui buscar a ver se había algunha historia máis curiosa, pero realmente a maior parte de historias que hai ali recollidas son de refuxiados, de xente que é refuxiada ou que escapa dunha guerra ou dun país ou dunha situación e quedan atrapados no aeroporto por unha cuestión de papéis e burocrático, claro. Só que habitualmente son historias moito máis dramáticas, non? E non é realmente unha cosa así tan... Non é que a de Sir Alfred sexa lixeira, pero é como tan extrema que se volve como... Exacto, pero é como tan extrema que denota tanto o absurdo que sinalou o Rodicio de
este mundo en el que vivimos. E como mentre sucede, hai un montón de persoas dicindo vamos comprar os dereitos para facer unha peli sobre esta historia, sabes? E rollo, Xa, mentre sucede. É verdad, Claro. porque a película de Tom Hanks publicouse mentras ele estaba no aeroporto metido. Sí, aí, ¿no? a película de 2004. Buah, que tolo, Sí, é chaval. verdade, tío. Claro, a peli de 2004. E no 2006 o Jonathan Dove, un compositor británico, fixo unha ópera chamada Flight baseada nesta historia. Gravísimo. Quero dicir, todo isto mentre sucedía. Pero bueno, parece que na serie estaba moi entusiasmado co da peli, facíalle moita ilusión. Jo, se fose no aeroporto de Singapur, podría ter ido a ver a película. Pois, foi o que pensei, dixe, tío, se por lo menos tivese quedado pechado en tal... Realidade non. aumentada, e apuntas un sofá e aparece el falando. Dios, sae a pantalla cando acaba a película. Bueno, moitas grazas por vir. Estaremos aquí cada día e tal. A mí o que me recordou este tema é que o da xente que vive nos aeroportos salió nun exame de ABAU como para comentario crítico. Non me acordo en que ano é, pero pode ser 2015 ou así, que un dos textos da ABAU era sobre xente que vivía en aeroportos por razóns económicas, é dicir, Claro. xente que non ten recursos a decidir a vivir ao aeroporto. Porque, como dicías, eso é un centro comercial que non cerra. Pois, e o que vin sobre iso é que era lo que le va sucedendo xa moito tempo e, polo tanto, houve moitas persoas que se acumularon a vivir nos aeroportos e foi só a propósito da pandemia que se reduciron tantísimo os voos e os pasaxeiros que foron detectadas polo sistema de vixiancia do aeroporto e foron expulsadas do aeroporto. Aí, en torno a entre 2020, finais de 2020 e 2021, expulsouse a moitísima xente dos aeroportos. Parece ser que era unha práctica moi común. Ostras, as últimas víctimas do coronavirus, xente. As máis inesperadas. Claro. Porque realmente, Totalmente. se pensamos nun aeroporto como Lavacolla, dices, a ver, fácilmente te poden cachar, sabes? Porque ao final non é nada. Pero un aeroporto onde hai un bosque de 25.000 árbores, é como, claramente non te cacha nadie. Pasan por aí millóns de persoas cada día, sabes? Unha tribu non contactada no medio do... Exactamente. hai aquí unha tribu non contactada. Non, home, son os empregados de Ryanair que están vivindo aquí no aeroporto. Non teñen dereito a folga, pero damosles unha caravana. sabes? Creando un novo idioma baseado nos termos de Ryanair. Buah, na illa de Vanuatu... Falaste ti isto, pode ser, da illa de Vanuatu. Eu non. A illa de Vanuatu é unha illa tamén moi pequena. E creouse unha especie de culto aos avións. Porque os En serio? habitantes de Vanuatu vían chegar os avións e vían que dei baixaban a comida dos militares e todo eso, empezaron a crear unha especie de religión alrededor dos avións. Buah. Joder, a verdade que ten todo sentido, Se non sabes o que é, parece unha figura mítica, claramente, un avión. Sí, claro. Eu lembrome a propósito disto cando estaba eu fixen filoloxía, non? E en unhas asignaturas de lingüística lembro que estábamos estudando aquí estou quedando fatal porque non lembro que lingua era, pero era unha lingua dunha cultura na que o avión ou o helicóptero non existía, non? Este tipo de medios de transporte non existe, ou polo menos non son cotidianos. E os helicópteros chamábanos algo así como moscas grandes. Era como sí. Que a única a referencia que podían crear era a desta criatura e era como tratada como un ser vivo, como un animal ou algo así, no, cos mesmos recursos gramaticais cos que se trataban os animais. Porque se claro, pensas, helicóptero non está construído así. Helicóptero non está como non é como unha raíz asociada a insectos. Sí, claro. Buah, que loco, nunca o pensara. E finalmente como un insecto das hélices. Sí, exacto, é un insecto claramente, está claramente baseado nun insecto. Avión, supoño que ven de ave tamén. Sí, non pensaba tampouco. Sí, imagino que sí, agora habría que ir ver etimoloxía, ver. Pero a priori sí, o que nos estudábamos este caso en concreto porque era como moi curioso como encontraron a raíz da palabra helicóptero e despois foi transportada ao seu idioma. Era como unha especie de traducción, dando un gran rodeo, pero como unha especie de traducción. Que guai. Pois moi ben, despois deste insospeitado viaxe polas etimoloxías de países oceánicos que eu creo que non estaba nada previsto na guía de viaxe, pero foi ao final onde acabamos. Pasamos xa á seguinte sección do Tigre de hoxe,
o que acertara o segundo dos acertixos que tiña preparados fora o Rubén, así que del a quenda agora. Rubén, de que nos vas a falar hoxe? Pois hoxe veño contar unha historia de surf, que como todas as historias, ou casi todas as historias interesantes que acontecen neste país, sucede na Coruña, na capital do Atlántico. Vou falar de como os chavales, con recursos limitados e moita idea, conseguiron fabricar, ou case podíamos dicir que conseguiron inventar, a primeira táboa de surf made in Galicia. O nacemento do que hoxe coñecemos como surf acontece nos últimos anos da década dos 60. Guerra de Vietnam, maio do 68, xa sabedes, e no Occidente aparece na xuventude unha especie de contracultura que vai contra os valores hexemónicos da familia hexemónica, non? O surf, como deporte que depende absolutamente do medio natural, porque só pode practicarse cando hai as condicións axeitadas, propón un estilo de vida pois que resulta bastante atractivo para estas xuventudes. Así que empeza a espallarse por Europa. En España, o deporte entra polas costas do Cantábrico. Primeiro Cantabria, logo Euskadi, Asturias. E por dous motivos. O primeiro é que o mar pois permitía a práctica do deporte, e o segundo que Francia estaba cerca. E nese momento Francia pois era un país máis moderno que a España e aí podíanse conseguir as táboas de surf para practicar o deporte. A Galicia chega un pouco máis tarde. No 69, un dos pioneiros asturianos, Félix Cueto, múdase a Coruña, a cidade de barco, como di Xus Souto, para estudar precisamente náutica. E múdase, por suposto, coa súa táboa. Na Escola de Náutica, Félix Cueto coñece a Miguel Camarero e Gonzalo Viana, que tamén estudaban ali náutica. Ligados ao mar polos seus estudios, pronto se interesan polo surf e nace un primeiro grupo de surfistas locais. De forma paralela, José Luis Junquera e Carlos Bremón, que son dous traballadores do Banco Pastor que acaban de sair da Facultade de Comercio, que xusto está diante da Facultade de Náutica, como sabedes, sí, decídense a probar o surf. Despois de atopar nun garaxe perdido pola Coruña un longboard chegado sabe Buda como de Venezuela. Aí xa temos un segundo núcleo do surf en Galicia. Que inesperado, non me esperaba que foran os estudantes de náutica e os de económicas os que empezasen co surf, a verdad. Pois ainda temos que ver máis. Nunha cidade como a Coruña era cuestión de tempo que ambos núcleos, e máis as facultades estaban tan cerca, chegaron a coñecerse. Miguel Camarero, que era do grupo de náutica, e Carlos Bremón, que era do grupo do Banco Pastor, é que non ten xeito, pero vale. coinciden como voluntarios da Cruz Vermella do Mar. E cando sae o tema do surf, pois fanse amigos, porque pois tiñan algo en común, que era o surf. Os novos surfistas, os únicos do Orzán, naquela altura, pronto chaman a atención de dous amantes do mar, que son Tito o Vello e Rufino. E estes non eran estudiantes. Rufino tiña un negocio familiar de extracción de area en San Roque de Fora, que está xusto detrás da Facultade de Náutica. E Tito era un buscavidas que ás veces traballaba con Rufino, ás veces ia ao mar, buscaba esa vida. Destes dous, Tito foi o primeiro que probou o surf. Atopou un día a Carlos Bremón en Baldaio e pediulle para probar a táboa. Tito dixo que eso non era para el, pero xa tiña o bicho dentro. A pouco tempo, Tito e Rufino aparecen na praia do Orzán xunto aos surfistas do Banco Pastor e da Facultade de Náutica cunha táboa de surf que fabricaran eles mesmos. Unha táboa de surf, no fondo, é unha construción moi sinxela. Consta dun foam, que é unha prancha de material flotante, atravesado por un listón de madeira que dá consistencia. É un recubrimento de fibra de vidro que sirve para impermeabilizar o foam
facelo máis resistente e conseguir que sexa máis hidrodinámico. Se alguna vez tuvestes un paipo destes de cadena 100, si sabedes que é un cacho polispán cunha tela por riba. Pois é o mesmo, só que en vez de tela é fibra. Nos baratos notase aínda máis, claro. Claro, pois a esa plancha agregamos as quillas, o invento e xa temos unha táboa feita. Claro, hoxe é fácil saber isto. Ti buscas en internet e vas ter planos, vas ter diagramas, vas ter de todo. Vas ter tutorial de YouTube, Era daquela, non? Entón, como fixaron Rufino e Tito para conseguir a súa tabla de surf? Pois o primeiro para construílo era saber que é o que tiñan que construir, definir o obxecto. Polo tablón que tiña Carlos Bremón, sabían que o obxectivo era conseguir unha táboa de 2,90 metros de longo, capaz de flotar e cunha lixeira curvatura que facilitase o descenso pola parede da onda. Para saber como era a táboa por dentro, conseguiron expropiar dun yate inglés, conseguiron expropiar un paipo, que o partiron a mitad e dixeron, vale, é isto. No, pero deso non tes máis detalles. O sea, como lle roubaron a táboa, non se sabe. Non roubaron, expropiaron. O despiste, era xente que traballaba polo porto, chegou o yate inglés. Tamén nesa época estaba un pouco así de moda o tema paipos e tablas así pequeniñas, empezaban a verse polas praias. Eso está moi guais. Entón, o despiste un día expropiaron con fins científicos. Diseccionaron e viron como era por dentro. O problema ahora era como facer un paipo curvado de fibra e 2,90 metros de longo. Para este fin, Rufino contaba ao seu favor, con grande habilidade para os traballos manuais, e cun sobriño que traballaba nunha fábrica de vidros, que lle podía fornecer os materiais que consideraba que necesitaría. O que fixo Rufino foi coller un listón de madeira e que servise de alma e poñerlle aos lados 2 pranchas de poliuretano. Para darlle a curvatura, fixo unha cousa moi intelixente que foi cortes transversais na táboa. E ao facer os cortes podía doblala como se fora un papel e conseguiu darlle esa proa. E para que aquela pudese aguantar de alguma forma, doulle 3 capas de fibra de vidrio. E ali se presentaron na playa. Carlos Bermón, o que tiña a táboa boa, describiu o artefacto como unha babucha dun árabe. Poeta. Unha babucha que pesaba 15 kilos. Para que vos fagades unha idea, unha táboa similar actualmente pesa alrededor de 6. Pesa xa, As barateiras de polispán non pesan nada, non pesan nin 3. Claro, por eso. Pois 15 kilos. Como podedes esperar, pois non flotaba. Non flotaba. Polo que sexa. Por unha razón misteriosa. Non flotaba o necesario. Pero vale. puideran conseguir coller algunha onda. Polo tanto, o diseño era válido, pero necesitaban, quitarlle peso e 2, conseguir que flotase. Había que quitar capas de fibra e conseguir un foam que tuvera máis densidade para que flotase. Entón, para o primeiro problema foi crucial a chegada a Coruña de Darryl. Darryl era un sudafricano que, como moitos sudafricanos na altura, emigraban a Inglaterra, facían cartos e despois iban a vivir a vida en furgoneta. Bueno, por Marrocos, pola costa mediterránea e así. A diferencia é que Darryl, en vez de unha furgoneta, conseguiu un yate. E con ese yate arribou a Coruña. Buf, Cayetano. Sí. Era vegano, demais. Bueno, no 1973 chega Darryl a Coruña. E por unha avería ten que pasar varios días. Aí coñece o incipiente grupo de surfistas coruñeses e serviulles para lixerar tanto as mentes como as táboas. O modo de vivir de Darryl fascinounos moito. Non só as fascinou, senón que lles axudou a ir a praias que os coruñeses como mariñeiros lles tiñan medo. Non, por exemplo, aquí en Laxe a xente que vai facer surf tenlle medo a praia de Traba, porque é unha praia que impón moito respeto. Carallo, ese que impón, Claro. A forza do mar entraba a cojona, Claro, pero a xente de fora vai sin problemas. Entón Darryl vive un pouco dese revulsivo mental. Pero Darryl tamén sabía facer tabas de surf.
Entón Rufino enganchouno por banda e dixo, vente conmigo. Expropiouno tamén. Non expropiou, pero encerráronse no chabolo de San Roque de Fora e ali se puxeron a facer unha táboa de surf desde cero. No momento de enfibrar a táboa e preparar a fibra vídeo para o último acabado, Darryl dixo esa clave. Repetía seguido resín parafín, resín parafín. Que é o resín parafín? É un material que ao misturar con fibra, coa fibra que usaba Rufino, podíase traballar moito mellor e conseguíase unha capa exterior moito máis lixeira. Claro, en vez de meter máis fibra de vidro, podías utilizar a parafina, non? Claro, conseguir un material moito mellor. Pero claro, había que conseguir ese material. Entón, despois de moito buscar e dunha viaxe en moto, conseguiron atopar en Vigo un botiño co que puderon facer por fin unha táboa con resina parafinada. Como? O sea, un bote tiña parafina? No, despois de moito buscar por Galicia, chamar a sitios e ir a fábricas, por fin en Vigo un día conseguiron un bote desa resín parafín, dese material que necesitaba. Pero como un bote? Que tiña bote. Como... Un bote, non había... Ah, un bote, Claro. Estaba pensando nun barco, tío. Claro. No, un Gilipollas, perdón. Foi así a expropiación das mans xa, en plan, mira, agora el navío inglés entero, dale. Claro, estaban roubando cousas de barcos, pois eu pensaba que atoparon un bote que tiña eso e iban a roubalo, algo así, sabes? Non sei. Curiosamente, Rufino agora dedícase a fabricar botes de fibra de barcos. Ostras. Pero naquel momento, despois de buscar, consigue en Vigo a resín parafín e consigue facer unhas tablas que xa parecían tablas de verdade e incluso empeza a vendelas. Pero seguía tendo un problema, flotaban moi pouco. Ostras, compradores insatisfeitos, Rufino. Claro, pero como non había outra cousa. Xa, se non te mola, jodeste. Eso hablar con los franceses. Claro. Bueno, despois de varias táboas fabricadas e coñecemento do tema, pois Rufino tuvo que admitir pois que aquel poliuretano que utilizaba para o foam que non valía. Estudiando despois, descubriron que a densidade dese foam era 30 kilos e para unha táboa de surf precisas alrededor de 70 kilos. Claro, que era o foam que lle daba o seu primo, non? O que conseguían así un pouco pola vía... Claro, que conseguían curiosamente non era para iso. Pues, claro, era foam de construcción, do que fora. Claro. Entón, tras interrogar a canto surfista de fora aparecía pola cidade herculina, Rufino obtén o nome dunha fábrica que onde estaba esa fábrica? En Francia. Chan. Joder. Pois alá van Tito máis Rufino a Francia a buscar o foam. E volven sin nada. Elo. Porque era un material moi caro. E eles, como dicíamos, Rufino era un tipo que sacaba area de San Roque, e Tito pois, era un buscavidas que chegou a ser repartidor de Bonilla, por exemplo. Ou traballar no muro. Claro. Pero que pasa? Que Rufino decidiu que se fora capaz de facer unha tabla de surf desde cero, pois tamén era capaz de fabricar un foam axeitado desde cero. Facer alquimia. Entón, Rufino el alquimista. É un grande este tipo. Porque o que leva o mérito a imaxe, digamos, é Tito. Tito morriu no 2020, ten un monumento aquel na playa de Orzán. É, digamos, o pai do surf na Coruña. Pero Rufino realmente é o xerme. É impresionante a capacidade de facer cousas, non? Porque, ojo, para facer o foam, que fixo? El tiña un primo que era perito industrial. Tiña moi bons contactos. Pero cantos primos tiña Rufino, tío? Tiña primos en todas partes. Tiña moi bons contactos. E ningún era francés, sabes? As sospitas de Cayetano aumentan ainda máis. Rufino tiña un primo que era presidente da Deputación. No, o que traballaba na fábrica de vidrios era sobrinho, recordemos. Ah, sobrinho, perdón. Pero bueno, sabía moverse. E bueno,
ese primo perito industrial, entre os dous construíron no Chabolo de San Roque un sarcófago de formigón que serviría de molde para fabricar os foam. Basicamente era un caixón enorme de formigón, unha tapa de formigón que podían conseguir a temperatura e a presión idóneas para fabricar eses foam. Que tolo, chaval. O resto de surfistas coruñeses, o resto do núcleo, vían aquel sarcófago e flipaban. Pensaban que estaban ante o monstro de Frankenstein. E de feito, o que acontecerá a continuación parece sacado do relato de Mary Shelley, porque esta é a historia de como consiguen por fin ese poliuretano bo. A empresa poliuretano da que sacaban os antigos foam, vendo que lles facía un gasto enorme, pois decidiu que lles iba a axudar. E a empresa decidiu darlles os materiais que necesitaran para o seu experimento e tamén lles deixou un enxeñeiro para que lles orientara un pouco no proceso. No primeiro intento non contaban ca ferramenta adecuada para misturar os componentes do foam, así que saiu unha cousa aínda demasiado lixeira, pero xa ia tendo forma. Para o segundo ou terceiro intento utilizaron xa o misturador industrial e conseguiron algo aceptable. Acaban de conseguir a calidade, pero faltaballes cantidade. No cuarto intento, ao poñer cantidade, a presión xerada polo foam foi tal que abriu o sarcófago de formigón. Levantou a tapa. Pero non estoupou, só conseguiu mover un pouco. Claro, abriu a tapa e arruinou o proceso, porque Claro. perdiu a presión e perdiu a temperatura. Pero xa conseguiran chegar aos 45 kilos de densidade. Xa subiran aí 15. Outros 15 xa está, joder. Ao quinto intento, Rufino di, vale, igual podo aumentar o peso da tapa e así consigo manter a presión. Pero o tipo dixo, claro, que se aumenta o peso da tapa, igual a base non mo sujeta. Entón, que é o que fai Rufino? Vai a unha ferretería e compra sargentos. Sabes os sargentos o que son? No. Os sargentos son unhas pezas que se usan para sujetar táboas de madeira, por exemplo. Que ti apretala, é como unha pinza regulable. Vale, sí, entendo. Compra os máis grandes que encontra e cerra o sarcófago de formigón con sargentos. Con pinzas, vai. Sí. E bueno, aí meten o material, presión a tope, cantidade a tope, e eso empeza a hinchar, os sargentos empezan a dobrar, e claro, eso non había forma de paralo. Estaba ali facéndose un monstro de foam que tuveran que deixalo a ver onde daba. Por suerte non reventou o sarcófago, pero xa casi tiñan o que buscaban, estaban nos 65 kilos de densidade. Entón Rufino dixo, ahora sí. E que foi o que fixo? Comprar máis sargentos. Unha técnica depuradísima. É que por eso ao principio digo que prácticamente inventaron as táboas de surf desde cero. Pois, O sexto intento, co sarcófago prácticamente forrado de sargentos, puxeron a presión, puxeron a funcionar e finalmente conseguen que o sarcófago non se abra e conseguen os 70 kilos necesarios para os foam. Rufino acaba de conseguir un foam de calidade aceptable co que se empezaron a fabricar as primeiras táboas de surf made in Galicia. Joder. Claro, e foi capaz de fabricar moitas, o sea, de repetir o proceso repetidamente, non? O sea, Mecanizalo, ¿no? Digamos. Claro, non tanto mecanizar porque ao final solamente tiña un sarcófago. pois. claro. Pero sí que lle permitiu facer certa cantidade de táboas para poder comercializalas, e isto foi importante para a historia do surf na Galiza porque permitiu que houvese tablas máis asequibles, que non houbera que ir buscalas a Francia. Claro. Claro, é moito máis baratas tamén, supoño. Claro, entón a partir de que Rufo consigue facer as súas Rufo surfboards, que incluso fixo a súa marca,
pois o surf en Galicia pois empezou a medrar, empezou a xente de Vigo, de Patos e de por aí empezou a vir comprar as táboas, a xente da zona de Ferrol tamén, despois viría todo o Pantin Classics, que isto foi o do Pantin Classics foi moi divertido, porque xa a súa primeira edición chamaronlle Pantin Classics. Porque xa decían isto vai ser un clásico. E bueno, tamén empezaron a facer os campeonatos de surf na Coruña, ligados ao Orzán SD, o club de fútbol. Que bueno. Fui o primeiro club de surf que hubo na Coruña, hasta que tuveron que metelos fora, porque os surfistas pois entraban no local cheos de agua e area, e os veciños queixábanse de que tiñan as escaleiras pois cheas de area todo bragacho de inferno. Claro. Tamén. Ostras, decías antes que a estatua que hai no Orzán está dedicada a Tito. A estatua é unha estatua pois, dedicada aos surfistas, pero Tito, cando morre en 2020, pois ao final é o pioneiro do surf. E además de pioneiro, pois tamén era como unha especie de... unha persona moi carismática, moi querida. Entón, se vos fixades ahora na estatua, puxeron unha placa en conmemoración a Tito. E cando foi o da súa morte, pois fixeronlle homenaxes na praia, incluso publicou un libro, que foi onde saquei esta historia, que é El último hombre libre, que foi publicado por Libros del Océano, que é unha editorial do Lobos de Mar Surf Club. É malo de comprar porque fixeron unha tirada moi curta, pero está disponible donaron exemplares á Biblioteca de Monte Alto, que é onde vivía Tito, onde tiña o seu taller de reparación de tábuas. Entón, que guapo. Pois, nese libro está a historia deste primer núcleo de surf. Entre esas historias contan esta de como conseguiron uns chavales que non tiñan nin traxes de neopreno, que iban con 2 jerseis de lana a bucear, fabricadas as propias tábuas de surf, a base de inventiva, de meterlle peito. Son un pouco como a For Records, pero en vez de facer trap pois fan surf. Exacto. Claro, pero parece moi guai a idea de inventar, o que comentabas, non? De inventalo da nada, porque non é simplemente como un espírito emprendedor de vamos a facer tábuas moito máis baratas para intentar popularizar aquí o deporte, senón que literalmente tes que descubrir como se construen as tábuas, non? Facer como unha especie de enxeñería inversa de un obxecto que chega como se fose un obxecto alienígena que non sabes como se fai, sabes? Non é como fixen uns cursos e aprendín a facelas e, bueno, empezamos a montalas, non? O sea, tives que descubrir realmente o proceso. Claro, que realmente é iso. Joder, é emocionante por eso, porque as únicas tábuas de surf que les vían, pois eran as que podía traer ao mellor un hippie destes que baixaban desde Inglaterra na furgoneta. O normal era que esas personas pois non falasen o idioma. Sí, tampouco podías abrir a tábua nin tela durante un mes buscándolle as formas nin nada. Claro, nin tampouco era tan fácil ir a Francia como podían telo no caso do País Vasco ou de Cantabria, que é onde empeza. Tamén é interesante a historia do surf en Galicia, por lo menos dos inicios, despois, pois, é como en todos lados, pero nos inicios sí que ten esa cousa interclasista, de que non nace tanto duns hippies, sino duns chavales que de repente lles gusta o mar, e chames a atención o que fan, e deciden buscar a forma de chegar a eles a eso tamén. Joxa, e hoxe quizás un pouco o surf perdeu ese espírito un pouco, sí, ¿no? Como que foi un pouco cooptado por xente con unha especie de filosofía naturalista un pouco de cartón pedra. Sí, de feito no libro El último hombre libre, pois falase moito dese cambio, de como a medida que era máis fácil comprar as tábuas, pois empeza a aparecer esta figura máis que esta figura, esta ideoloxía do localismo, sabes, de que esta playa é miña porque son desta playa, o que ven de fora o a meter fora, etc. Que ao final eso tamén responde un pouco ao proceso similar ao turismofobía, non? A ti non che molesta que veña xente de fora hasta que hai moita, sabes? Sí. Entón empezan eses roces, esas identificacións, non? O Tito este tamén é legendario, é mítico do sur da Coruña,
porque como el tiña certa autoridade na playa por ser Tito, pois no Orzán intentaba evitar esas derivas tóxicas. Xa. E a figura do conciliador así veterano. Claro, do sheriff. Dindo, Sí, un pouco, sí. que impoñía respeto, además era unha persona, polo que dimos, con bastante mal xenio, pois facíase respetar. Tito, personaxe poliédrica, Sí, é un personaje moi interesante. Si queredes ver, hai un documental que se chama La Primera Ola del Surf Gallego, do que está moi ben porque entrevistan a estes pioneiros, entrevistan a Tito, entrevistan a Rufino, entrevistan a Carlos Bremón, e ao mesmo tempo entrevistan tamén os que naquela eran os juveniles do surf. E vese moito o choque nas orixes. Non ves que en Rufino e en Tito ves xente de clase traballadora, mentres que nos juveniles daquel momento ves chavales que teñen unha piscina na casa que van a competir por toda Europa. Entón ves ese contraste moi fuerte. Pois moi ben, despois deste recordatorio de que quizáis hai que mirar a estatua dos surfistas e non pensar en cousas abstractas, senón en persoas de verdade que fixeron surf nesa mesma praia, que eu penso que é un monumento que, polo menos eu ata o día de hoxe, tiña como unha cousa moi abstracta e que agora ten nomes, apelidos e historias detrás. Pasamos xa á última sección do Tigre de hoxe, o lamentable perdedor do lamentable do a secas, mellor. Do noso xogo inicial foi o Darío, así que del é a última sección de hoxe. Darío, de que nos vas a falar hoxe? Pois hoxe vou falar de Sealand. What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor early in the morning? Way, hey, Como Pablo antes estaba falando pois, de sitios así curiosos onde vivir, isto está relacionado co que di Pablo, porque é unha micronación, non? Que existe, non no que no océano enfrente de Reino Unido. Todo empeza no ano 1942, creouse unha serie de fortificacións no Mar do Norte polo Reino Unido no marco da Segunda Guerra Mundial. Creouse unha fortaleza que se chama Fort Rouse, ou Fort Rouse, non se chama en galego, non? Onde está Philip cando se lle precisa, joder. É que a pronunciación é distinta, home. Bueno, digamos que no que é no apoxo da guerra, esta fortificación chegou a ser ocupada pois por ata 300 membros do persoal da Royal Navy. E no ano 1956 esta fortificación é evacuada e abandonouse un pouco pois a súa sorte, non? Onde se foi deteriorando pois co paso de tempo, como adoita pasar con este tipo de cousas de guerra. No ano 1965, Paddy Roy Bates, un ex maior do exército británico convertido en pescador, lanza unha radio pirata que se chama Radio Essex. Esta estación de radio pois estaba en Knock John, outro forte naval en desuso preto de Fort Rouse, non? Este forte en concreto. Daquelas, pois o que son as estacións mariñas ilegais e as emisoras piratas, daquelas tiña moita popularidade. Entón o goberno do Reino Unido o que fixo foi implementar unha lei que se chamaba a Lei de Delitos de Radiodifusión Mariña no ano 1967 co propósito de pechalas todas. Que sucedeu? O señor Bates trasladou as súas operacións, vendo a oportunidade, ao forte Fort Rouse, que estaba pois situado daquelas en augas internacionais. A versión máis hardcore de montar Quack FM. Super hardcore, a verdade. Sería Quack FM, pero máis hardcore, efectivamente. Sí. Bueno, mariña, digamos. E bueno, daquelas, pois, dando que Knock John non tiña... O sea, Knock John, que era a fortaleza onde estaba el, non tiña inquilinos, estaba en mal estado, Bates asumiu o control do posto de Fort Rouse na véspera de Nadal do 1966. E 9 meses máis tarde, no 2 de setembro de 1967, declarou o Principado de Sealand, que foi nun xesto romántico, xa que era a data dos aniversarios da súa esposa Joan, e posteriormente toda a familia mudouse ali.
Entón esta micronación atópase en concreto pois a 12 km da costa de Suffolk do Mar do Norte e é visible só en barco, de preto, máis que nada. A vista non é nada especial, é unha plataforma case en ruínas cun puñado de edificios en forma de colector no que na parte superior, non? No seu apoxeo, a principios da década dos 70 había 50 persoas vindo na plataforma, incluídos familiares e amigos e ademais persoal de mantemento. Está, 50 persoas son un montón de xente. Efectivamente. Mas o bonito. Vale, que leves a familia, pois entendo que seas capaz de convencela. O personal de mantemento, pois... Bueno, se pode que pagarás de alguma forma. Sabes, como se vos convenzo, sabes, vamos a montar un podcast, pero vamos a montar unha sisarga grande, temos que vivir ali, claro, totalmente. Mas como convences a teus amigos de vide para aquí vivir para esta plataforma no medio do mar? Realmente convirtiose nun símbolo das protestas contra a autoridade do Reino Unido, non? Sí. E bueno, tiña un nivel así bastante básico, non, de vida diaria. Non só rexeitou a orde británica de abandonar o forte, o señor Bates, senón que decidiu proclamar o principado e se declarou el a sí mesmo príncipe e a súa muller Joan princesa de Sealand, non? E bueno, así naceu daquelas pois o microestado máis pequeno do mundo porque son 0,004 km cuadrados, que é máis ou menos, para que nos fagamos unha idea, como unha pista de tenis sobre dúas grandes torres de formigón. Non pode ser unha pista... 50 persoas non te caben nunha pista de tenis. Bueno. E terá concellos, cousas así. Ten parroquias. Veixo que fixo despois foi deseñar a súa propia constitución. Decidiu izar unha bandeira vermella, branca e negra, creou pasaportes, selos, ata moeda, e tamén un himno nacional e un lema para a súa nación, que é Emare Libertas, dende o mar liberdade. El dicía nunha entrevista nos anos 80 que poderei morrer novo ou vello, pero nunca morrerei de aburrimento. No, claro. Pero, claro, na curta vida de Sealand existen certos episodios controvertidos. Vou falar do episodio máis controvertido da súa historia, que tivo lugar no ano 1978. Unha historia de incursións de helicópteros ao vencer, gángsters e un intento de golpe de estado por parte de turbios empresarios europeos. Dios. Inda así, incluso unha revelación dun documento desclasificado do goberno do Reino Unido que describe a plataforma como unha Cuba fronte á costa este de Inglaterra. Imos co suceso de 1978. En agosto de 1978, un abogado alemán chamado Alexander Achenbach contratou a uns cantos mercenarios para tratar de tomar a plataforma mentres Bates e a súa esposa estaban en Inglaterra. Achenbach autodenominábase primeiro ministro de Sealand, a pesar de que o único que posuía era un dos pasaportes que vendían como souvenir. O caso é que o abogado e os mercenarios irrumpiron no forte con lanchas rápidas e tomaron como refén a Michael, o fillo de Bates, e un grupo dos seus amigos que eran os únicos que estaban ali nese momento. Como un James Bond, un pouco dos chinos, non? De Lidl, digamos, Michael desfíxose os seus captadores grazas a unhas cantas ametralladoras Sten que tiñan escondidas na plataforma. O fillo? Pero que non ten o fillo? Pero escondidas como? Escondidas ali na plataforma nun almacén. No campo de tenis. A ver, que dices que un campo de tenis de grande. Entón, conseguiu retomar a Sealand, capturou a Achenbach e acusoulle formalmente de alta traizón. Mentres os mercenarios marcháronse porque non lles pagaban o suficiente para tanto leria. Entón, como en Sealand non había un departamento de xustiza, o abogado permaneceu detido ali baixo fianza de 75.000 marcos alemáns, uns $35.000 da época. E aquí a historia, pois, tivo un componente moi bizarro, porque a Alemanha non estaba disposta, pois, a aturar que un cidadán do seu país permanecese secuestrado. Así que o que fixo a Alemanha foi mandar un diplomático dende a Embaixada de Londres para negociar a liberación de Achenbach. E tras varias semanas de negociacións, Paddy Ray Bates accedeu á liberación do reo. Non o fixo como un acto de derrota, senón máis ben como unha especie de victoria
porque declarou que a visita dun diplomático alemán ao chan soberano de Principado de Sealand constituíu o recoñecemento de Sealand por parte da República Federal Alemá, aínda que os alemáns dixeron de que non fora certo. Home, xa, pero senón para que mandas un diplomata, sabes? Que... Efectivamente. Dima, É curioso, é curioso. Estou vendo fotos de Sealand, é máis pequeno do que imaginades. Sí, é moi bizarro, é moi bizarro. Que pasou? Que desafortunadamente para que o señor Bates o recoñecemento de Sealand nunca se produciría, porque no ano 1987 o Reino Unido ampliou a súa franxa mariña ata as 12 millas náuticas da costa, absorbendo a Sealand dentro do territorio inglés. Isto é unha anexión en toda a regla. A última conquista británica, en realidad. Efectivamente. E o que fixeron os Bates, pois seguiron vendendo pasaportes, moedas e bandeiras máis como souvenirs que por outra cousa. Temos que lembrar aquí que Sealand tivo ata un equipo de fútbol que xogou na Copa Viva, non que como a FIFA, pero destas non recoñecidos. E tras a morte de Paddy, Roy Bates e Joan, o príncipe actual é Michael, que vive en Suffolk, e aparentemente dedícase o que é a venda de artigos de pesca. Entón, que hai aquí de curiosidade en Sealand? Que ti podes mercar na súa página web os títulos nobiliarios do Principado, así como pasaportes, bandeiras e moedas, non? Por exemplo, por 37 euros podes mercar o título de Lord, Lady, Barón ou Baronesa. O tamén por 118 euros podes adquirir o de Sir ou Dama. E se o teu soño é convertirte en duque ou duquesa, máis ou menos sobre 600 euros terías que desembolsar pois para obter este título, non? Actualmente... Isto en realidade é a peor parte de Sealand, porque montas todo un país inventado, en plan piratas, pero decides que vai ser un principado e que o sistema vai ser de nobiliario, sabes? Sí, totalmente. Por lo menos faría un viceprincipado ejecutivo, algo así. De feito, só é posible visitar a plataforma cunha invitación oficial do príncipe e máis aló dunhas poucas persoas de mantemento actualmente ninguén vive ali. De feito, o príncipe só visita o lugar como 2 ou 3 veces ao ano. E hai un par de temas curiosos porque en 2008 en Sealand existiu un campeonato de skate patrocinado por Red Bull, por exemplo, que é un dos datos curiosos. E en xuño de 2006 unha das plataformas pois incendiouse debido a un fallo eléctrico e tiveron que rescatar un helicóptero a unha das persoas ao hospital de Ipswich, non? Tamén tiveron que levar ali un remolcador de rescate e foron reparados os danos finalmente. Que é a cousa máis curiosa de todas? Que en xaneiro do ano 2007 The Pirate Bay tentou mercar Sealand despois do endurecemento das leis de copyright en Suecia, que tentaron buscar unha base de operacións, ¿no? Buah. Icónicos, chaval. E logo, entre 2000, o dato máis bizarro de todos, entre 2007 e 2010, Sealand estaba a venda a través dunha inmobiliaria española chamada Inmo Naranja por un prezo de compra, un módico prezo de 750 millóns de euros. Que dices? E, bueno, finalmente, Roy Bates e Joan, despois, como comentei antes que morreron, pois morreu Roy Bates aos 91 anos, o 9 de outubro de 2012, que, bueno, sufría Alzheimer de fai uns anos, e a súa muller, John Bates, morreu en 2016 nun asilo de anciáns de Essex aos 86 anos, que agora son sucedidos polo seu fillo Michael. Pero, bueno, en teoría, Sealand xa é unha sombra do que foi. Basicamente, prácticamente, xa ninguén vive ali. De feito, creo que tamén, aparte de estar na inmobiliaria, tamén existen, pois, creo que xa tendo a web, podes mercar artigos da súa illa, bueno, do país, non? Entón é bastante curioso. E nada, pois, esta historia de Sealand. Faltou un Kevin Costner, por algún lado. Sí, como un orzamento millonario de películas que despois non eres capaz de compensar en taquilla, non? Non saques o tema de Kevin Costner, que é un tema delicado aquí. Non, mas é como pensarlo en conexión coa historia de Pablo de antes, non? De xente que quere ser apátrida voluntariamente. Sabes, que non é unha cousa que te acontece, senón que queres escapar
Sí, bueno, non falar de opresión, pero da túa vinculación con un Estado-país, pero pola vía de crear un país novo, sabes, en vez de, ou de non ser parte de ningún país, que é unha cosa que tamén está recoñecida polo dereito internacional. Existe xente que é apátrida de verdade, funcionalmente. Sí, no fondo é como toda a literatura de utopías do 18 e 19, só que facéndoa, non escribíndoa. É un pouco ambicioso, porque xa de facelo nunha plataforma, joder, hai plataformas petrolíferas que son xigantescas, Claro, é que además é que ti ves a plataforma, estou buscando ahora fotos, e 50 personas aí, unha ca outra, e non movéndose moito. Pois tiñan que quererse, Non había segredos en sí. Por eso dixe onde estaban escondidas as armas, porque Hostia, é que chega a ver COVID. De feito hai un dato moi interesante, porque foi en 1968 cando estaba Michael Bates, ou seja, o fillo fundador, disparou ate embarcacións da Mariña Británica cando estaban pasando por ali, o tipo, pois, declarou a guerra, vai. Ao parecer a tripulación gritou obscenidades, non a Michael, a súa irmá de 16 anos, el disparou instantaneamente disparos de advertencia a través do que é a proa, non? Que provocou a fuxida do buque, non? E isto levou a Michael Bates ante os tribunais. No jodas, levaron os tribunais e saíu deles coa soberanía de Sealand reforzada, porque a Corte Judicial de Essex admitiu que non tiña xurisdicción sobre o caso ao suceder en augas internacionais. increíble. Entón eles, pois, leron como Sealand, pois, veu como unha legitimación tamén da súa soberanía, non? Ademais do feito do embaixador alemán, non? Pois que fascinante disto, que contado é evidentemente ridículo, pero en canto poste frente coas institucións non teñen ferramentas para demostrarte por que é ridículo, sabes? Como demostrando que o Estado é como unha cousa fantasiosa que todos pactamos e xa está, pero que non hai maneira de levala á práctica, sabes? No máis core do asunto. De feito, en 2017 cumpliu 50 anos de existencia. Xa estivo en 2 guerras, foi anexionado. É un país intenso, ojo. Claro, o rollo é que si por exemplo, algún país os chegase a recoñecer, podrían empezar a facer un negocio que por exemplo, a illa de Vanuatu, que os dicía antes. A illa de Vanuatu ten un negocio que é vender pasaportes de Vanuatu para viaxar a Europa a países que non teñen visado directo, porque Vanuatu é unha antiga colonia francesa. Entón, gran parte da economía do país sustentase en vender pasaportes. Ostras, e hai outro micropaís destes oceánicos que é o que se dedica, o sea, que unha das maiores empresas do país é unha que vende sitios webs, porque é como que a final, o sea, a abreviatura de punto non sei que, ao final vanlles moi ben para non sei que tipo de empresas, se dedicanse a vender eso ao por maior. Non me acordo agora xusto de que país é, pero... Claro, Sealand, se de repente o recoñecen, pues podría dedicarse a un negocio así, e de repente un paraíso fiscal ou de 50 metros cuadrados. Sí. O sea, é que ter recoñecemento internacional en sí mesmo xera riqueza automática. É como ter institucións nunha cidade, quero dicir, simplemente por existir e estar ali xa xera riqueza. Sí. Que iso parece como outra entelequia, pero é unha cosa totalmente real. É como, eu que sei, sabes, a capital de Brasil, que de repente desmontaron unha parte da selva, montaron ali a cidade e agora é a capital, é unha cidade que crece cada ano, sabes? Non é... Estou pensando que tamén sería divertido que nesa plataforma, xa que lle dou polo Principado, que lle dese por facer un sistema feudal ou un sistema de marcas, algo ligado á terra, entón que estuveran peleando por parcelitas entre 50. Despois os notas de Sealand intentando redimir o foro e tal, sabes? Claro. Ou aparecen basura flotando e anexionanos, sabes? En plan, o arquipélago que de repente reclame a soberanía sobre a illa de plástico do Pacífico, por exemplo. Exacto. Xa, Pois sí. Que non é pequeno, non sei de que tamaño dicían que era, pero era como un estado de grande, Que maravilla. Pois nada, hai que facerse Lord de Sealand aquí. Que creo que podes mercar tamén centímetros do país, ou sea, que podría ser terrateniente de Sealand por 19 centímetros, sabes? 49 centímetros. No, 19. Está todo ferruxo, ademais, bueno, sí. Latifundista de Sealand. Madre mía.
Pois moi ben, soa xa o Tigre de Homens e iso significa que chega ao seu fin un novo episodio do Tigre do Futuro. Saímos hoxe do oráculo, a verdad que confundidísimos, polo menos eu. Quero dar as grazas aos nosos cómplices do oráculo de hoxe. Se vos gustou e non vos queredes perder as seguintes entregas do Tigre do Futuro, podedes suscribirvos en iVoox, en Spotify, Apple Podcast, YouTube ou seguir en xeral o que facemos desde A que cheira papá. Emplazamosvos xa para o seguinte tigre que quen sabe o que agarda ali. Un saúdo e ata a próxima. Tigre, tigre, quen te pode deter? Fai no pedazos e bañate no que quede.